10 gatiñas curiosas, rebuldeiras, intrépidas, van coas súas mochilas percorrendo toda Galicia. Ata onde as levará a súa viaxe? As rapaces e os rapaces de primeiro farán unha obra titulada 10 gatiñas viaxeiras. Prestad atención, que eu creo que vos vai gustar. Unha caíu abaixo e quedaron tan só 9. Cociñaron un biscoito, unha espichou dunha enchente e quedaron tan só 8. Oito gatiñas viaxeiras ían por Lugo en patinete. Unha chocou ca muralla e quedaron tan só 7. Sete gatiñas viaxeiras foron venimar máis. Unha tragouse coas uvas e quedaron tan só 6. Unha esvarou na ribeira e quedaron tan só 5. Cinco gatiñas viaxeiras foron... Cinco gatiñas viaxeiras foron a Ourense a teatro. Unha aprendeu no butaca e quedaron tan só 4. Catro gatiñas viaxeiras andaban con moitos tres. Unha perdouse entre os coches e quedaron tan só 3. Tres gatiñas viaxeiras remaban a luz da lúa. Unha cercaron as ondas e quedaron tan só 2.
chocou cun faro e quedou unha gatiña soa. Por sorte, as engatiñas tiñan vidas de reposto. Para festexar a xuntanza, argallaron un agosto, pero non había castañas, porque estaban en agosto. E para que as gatiñas sigan viaxando, entre todos ímolas contando.